Despois de vivir varios anos fora, primeiro en Sudáfrica e posteriormente máis tempo en Brasil, despois de, gracias ao deporte, poder viaxar por gran parte do mundo, esa perspectiva desde fora a que me axuda a identificarme como quen son e de onde son. É esa mesma perspectiva desde fora a que me reafirma como galego. E penso que é esa mesma perspectiva desde fora a que nos reafirma a nós como povo, como unha nación. Por iso penso que Galicia, pola súa cultura, polo seu idioma, é un povo. E creo que, polo tanto, nos asiste o noso dereito democrático a ser soberanos.